Situación crítica para os centros de saúde e atención continuada da provincia. A falta de persoal sumado ao peche de camas hospitalarias provocou esta fin de semana graves problemas de cobertura. Dende o sindicato Prosagap exixen á Consellería de Sanidade que abra as 80 camas que actualmente están pechadas, polo ben do persoal e, sobre todo, dos pacientes. Hubo un caso, ademais, da área do Salnés que veu con orden de ingreso como ás 4:30 da tarde e subiu a unha cama ás 10 da noite, como moi pronto. Estuveron toda a noite mandando pacientes de madrugada ao Hospital Provincial porque aquí hai como 38 camas pechadas na área de cirurxía e neumoloxía, en vez de abrirlas, a Consellería di que non están pechadas, que están non utilizadas. Pois non se utilizan e os pacientes están hacinados nos corredores de urxencias. Ademais do peche de camas hospitalarias, dende o sindicato denuncian unha mala planificación da contratación por parte dos Sergas. En Caldas de Reyes hai un facultativo que quedouse sin un fin de semana libre en todo o mes, que ten que estar hoxe 7 horas e mañán 17 horas. Ese é o continuo, unha tristeza. E nós o que recalcamos e demandamos é que hai que facer unha programación xa desde marzo ou abril. Aos fijos oblíganos a 31 de marzo a presentar as nosas vacacións. A partir dese momento teñen que ter xa unha previsión, non esperar a xullo a hablar cos profesionais. Ante estas denuncias, o Sergas emitiu un comunicado negando a saturación nos hospitais da provincia. Por iso, dende o sindicato invitan a Conselleiro de Sanidade a visitar o centro de saúde e comprobar o colapso de primeira man. Pois invitamos ao conselleiro e ao presidente que ven hoxe aquí o conselleiro a que este pola tarde aquí nas urxencias de Montecelo para que vexa canta demora hai nos pacientes cando van a ser ingresados e como están nos corredores. Non é algo que quitemos-nos da manga, sino que calquer usuario que ven aquí sabe que unha espera mínima de 6, 7, 8 de aí para arriba de atención. O persoal dos puntos de atención continuada da provincia senten que están xogando con eles como peóns de xadrez e por iso exixen a Xunta de Galicia que contrate o persoal necesario e que abra dunha vez por todas as camas para que os pacientes non teñan que esperar para poder ser ingresados en planta.